Pezas curiosas como unha zambomba con membrana de pel de linguado, ocarinas, trompetas. A Capela de Santa María acolle a exposición de 70 instrumentos de olería tradicional que leva por nome Os Sons do Barro. Nos temos unha riqueza amplia, extensa, en materia de artesanía, pero tamén é certo que, por que non, imos a deleitarnos a veces coñecendo o que hai noutros lugares. De aí que quixéramos abrir as portas da Capela de Santa María para chegar esta fantástica colección de coleccións de instrumentos feitos a base de barro. Son xoias sonoras feitas con arxila, cun valor patrimonial e artístico inmenso. Podrán enseñarnos también formas de vida de nuestros antepasados, tanto en la península como particularmente aquí en Galicia, con las bullinas, con las pichelas, con las trompetas que tenemos aquí en el ábside. A exposición amosa o uso e utilidade do son ao longo da historia mesmo como medio de comunicación. El ser humano viene luchando con la naturaleza para domesticar el sonido, para acercarlo a ritos, para ofrecerlo a dioses, a deidades, para utilizarlo en momentos festivos de alegría, para romper el silencio o para utilizarlo en ciclos vitales. A mostra colleu forma coas contribucións da Asociación Madrileña e Adobe e de coleccionistas galegos como Rosa Carballés. Agradecerlle ás persoas particulares que teñen a vontade de ceder as súas coleccións para que poidamos disfrutar delas públicamente aquí na cidade de Lugo e para toda a provincia, así como o equipo Adobe. Ata o 25 de febreiro é posible comprobar como soa o barro, en horario de mañá e tarde, na Capela de Santa María.